en directo e despois vai estar gravada, polo tanto, o que hoxe non se poda coller, nos días seguintes se vai a poder ver na página web. A partir de aí, ben, o que, como sempre, vou falar a viva voz, polo tanto, lles pido un pouco de silencio. A charla non é moi larga, e como sempre, nas charlas que vimos facendo sempre de Pexón e de calquera outra cousa, se me permite primeiro explicar un pouco o que veño a informar hoxe, a explicar hoxe, e a partir de aí, como sempre, se abre turnos de preguntas para todas aquelas dudas que podan ter ou aquelas preguntas que nos queran facer ou posibles críticas, sí? Esta é unha charla que vamos a facer, pero xa lles digo que en 10 días faremos outra charla en San Vicente para falar todo o ámbito do rural. Faremos tamén unha charla no Club de Remomecos e seguramente faremos algunhas charlas máis en diferentes locales. A nosa intención é seguir falando do Pexón durante todos estes meses. Vamos a falar de Pexón este mes de noviembre, o mes de diciembre e seguramente no mes de xaneiro tamén. Quero dicir, como poden saber, imagínome, o Pexón se pode consultar na página web do Concello desde fai 3 semanas, máis ou menos. Desde fai 3 semanas se pode xa consultar o Pexón na página web do Concello. A día de hoxe levamos xa 4.800 visitas. 4.800 visitas en 3 semanas son moitas visitas ao documento do Pexón, e certo é que en estas 3 semanas moitos dos presentes, moitos veciños, moitas veciñas están vindo polo Concello para intentar aclarar ou para plantexar cousas que non acaban de ver claras ou con as que non están de acordo. Ben, un pouco a razón da reunión de hoxe, a charla de hoxe tamén ven por aí. Perdón, ven porque estamos detectando e estamos percibindo que moita xente está vendo os planos e hai algunhas cousas que xeneran dudas, hai outras cousas que nos están advertindo que hai erros e eses erros estámolos anotando para correxilos. E hai unha serie de cuestións que vamos a falar, que sei que están generando certa inquietud, non sei se tamén polémica, como poden ser as alineacións de determinadas calles ou os trazados de determinados viales que a xente nos traslada que non está moi de acordo. Ben, con todo eso, nós estamos collendo nota. Estamos collendo nota, polo tanto, eu convido a todos os presentes e a todas aquelas persoas que están mirando os planos e que teñen algunha dúda ou que teñen algunha cuestión que trasladarnos, que pasen polo Concello, pola oficina técnica ou polo meu despacho, que nos pasen un correo electrónico ou que se poñan en contrato con outros colectivos que podan tamén ofrecerlle esas explicacións. Porque si é certo que estamos recollendo unha serie de anotacións, e xa digo, principalmente están vinculadas a viales que en algúns casos estamos detectando que son erros, e que a nosa intención é que de aquí a un mes, máis ou menos a mitad de decembro, por aí, ter unha reunión con todos os técnicos, ter unha reunión cos partidos políticos, e estas cuestións que son menores en xeral, hai algunha máis grande, pero en xeral, estas cuestións podamos correxilas e, polo tanto, ir mellorando os planos que ahora están publicados. Tamén lles vou dicir que o de hoxe, non sei se veñen aquí con moita intención de ver moitos planos. En realidade, hoxe aquí prácticamente non traigo planos. Non traigo planos. Traigo un plano grande que se pode ver. Por que? Porque os planos se poden ver na página web e agora vou explicar onde tamén se poden ver físicamente, onde ides a poder ir para poder verlo tranquilamente físicamente. Ben, entonces, hoxe o que quero falar é da publicación, os puntos onde está
a posibilidade de revisar e de ver os planos, toda aquela xente que non pode ter internet, ou que non ten ordenador, ou que non pode na página web, bueno, pois onde pode ir a velos? Vamos a falar un pouco do plan, claro que sí, e sobre todo vamos a falar un pouco das ordenanzas, porque é outra cousa que tamén nos están preguntando. E é certo que a día de hoxe as ordenanzas ainda non están publicadas. Non están publicadas porque as ordenanzas as estamos tamén mellorando, utilizando en base aos comentarios que estamos recibindo para intentar que esas ordenanzas se axusten o máximo posible aos comentarios que nos están trasladando os técnicos que se dedican á construcción, arquitectos, aparelladores, constructores e tamén moitos veciños, non? Entonces, en primer lugar, onde se pode ver o pexón? O pexón se pode ver na web do Concello, en esta página web, concellodogrobe.es. Aí todos poden ver os planos do pexón. E agora vou explicar, porque hai persoas que tamén están cometendo algún error, pero bueno, iso vou explicar a través da web. Donde se pode ver tamén o pexón, desde a hora xa, todas as mañáns, de luns a vendres, de 9 da mañán a 2 da tarde, no Concello antigo, o de sempre, na Sala das Dornas, entrando á esquerda, aí temos un plano moi grande do suelo urbano, de 2 metros por 1,80, e ademais temos os 30 planos do suelo urbano. Aquí no Concello tamén se pode ver o núcleo rural de Meloxo, o núcleo rural de Campos e o núcleo rural de Ardia. Todo iso se pode ver no Concello as mañáns de luns a viernes de 9 a 2 e polas tardes, luns, martes e xoves de 5 a 9 da tarde. Vamos a ter o Concello aberto e, polo tanto, aí se vai a poder ver, xa lles digo, un panel moi grande onde se pode ver todo o suelo urbano e despois os planos individuales de cada área. Para toda a zona do rural, todo o que ten que ver xa desde Estonllo, Gandariña, Reboredo, Balea, San Vicente, Outeiriño, Pereiriña, para todo eso, na Casa do Cultura, polas mañáns por hora, mércores e xoves de 10 a 1:30, ali xa tamén están os planos grandes que xa se poden ver e se poden revisar. E tamén queremos abrir polas tardes, o que pasa que polas tardes temos que compaxinar porque na Casa de Cultura hai moitas actividades entonces temos que ver que días temos libre para poder estar ali e que se poda ver, pero desde mañán mismo xa se pode ver no Concello todos os días pola mañán, as tardes do luns, dos martes e dos xoves de 5 a 9 e na Casa de Cultura os mércores e xoves de 10 a 1:30. Tamén se pode ver no local social de Clube Remo Mecos, tamén hai un plano grande, ali tamén teñen todos os planos para poder revisalos, e no Clube Remo Mecos se pode ver de luns a vendres, todas as tardes de 5 a 8. De 5 a 8. Aí se pode ver todos os planos tamén. E tamén nós ofrecemos a todos os locales, a todas as asociacións de veciños, se aquí hai algún representante, clubs deportivos, asociacións culturales que queran ter unha copia en papel de todos os planos do pexón, solamente nos la teñen que pedir. A Asociación As Besadas da Graña nos pideu os planos, non sei moi ben, creo que me dixeron que eles van a abrir polas tardes ou a ter a disponibilidade polas tardes de que se poda visitar. Ali están os planos e, polo tanto, están en A3, están grandes, e a xente que queira se vai a poder acercar tamén ás Besadas para poder ver eses planos. Polo tanto, desde fai 3 semanas o pexón se pode ver na página web do Concello do Grove, e desde esta semana no Concello, polas mañáns e polas tardes, luns, martes, xoves, na Casa de Cultura de San Vicente, os mércores e xoves pola mañán, Club de Remo Mecos todas as tardes de 5 a 8, e nas Besadas, a ver se hai algún colectivo máis, algunha asociación máis,
donde se poda mirar. Ben, e a partir de aí xa lles digo, a través do mail, a través de algún escrito que queran presentar, a través de pasar pola oficina técnicas do Concello do Grove ou calquera dos compañeros que estamos disponibles e outros colectivos que teñen a disposición, nos estamos recollendo as cousas que nos están trasladando os veciños, sobre todo determinados errores ou polo menos aclaracións que teñen que ver con viales, anchos de viales, trazados de viales que non están ben. Vale, eso estamos recollendo e espero que sexamos capaces de ir corrixindo esas cuestións. A partir de aí, un problema que estamos vendo é que a xente accede á página web do Concello do Grove. Ti entras ali na página do Concello do Grove e vedes isto, Plan Xeral de Ordenación, pinchades aí e vos aparece esta ventana, sí? Ben, estamos vendo que hai un problema porque esta ventana de aquí son as normas subsidiarias do ano 97. Estes planos de aquí son os planos que a día de hoxe están vixentes, é o urbanismo que está vixente a día de hoxe. Despois está o Peixón de 2014, que é o que está aprobado inicialmente. Este está aprobado inicialmente, pero este era o que estuvo aprobado no 2014, pero o que é o novo, o que estamos presentando nós é este, e hai que ir a donde pon 2018, porque moitos están vindo con planos de 2014. E claro, de repente din, é que isto sigue igual que antes, cando realmente os planos que hai que ver son estes. Ti vas a esta columna de aquí, Peixón 2018, e aí vas aos planos que queres ir, pinchas en el e ves o plano. Porque ese é un problema que estamos detectando en varios veciños que nos están vindo con planos do ano 2014, cando realmente teñen que ver o plano de 2018, que é o que hai. Aquí agora temos acceso a internet e se despois algúns estades interesados en ver planos determinados, eu non teño ningún problema en que a través da web daqui da Casa da Cultura podamos ver os planos. Entonces, vou ir un pouco máis deprisa e explicarvos un pouco cales son as características de edificabilidade e a partir de aí, se queredes, vemos planos. Pero o importante, cando entrades á web do Concello, fixadevos que estades no Peixón 2018, porque moitos estades indo 2014, como os números son iguales, os planos levan a mesma numeración, hai errores. Hai errores. Ide o 2018. Ben, que ides a ver, por exemplo, no local de Mecos ou abaixo no Concello do Grove, o que está exposto é un plano destas características de 2 metros de largo por un 85 de alto, e isto recolle absolutamente todo o núcleo urbano do Grove. Todo o núcleo urbano do Grove. O Peixón despois está recortado en planos, sí? E isos tamén o vedes a poder ver na Sala das Dornas. Hai 30 planos en que se dividen este Peixón e o podedes ver ali tamén. Tamén podedes ver a zona do núcleo rural de Meloxo, a zona de Ardea, que aquí xa non colle, e a zona de Campos. Iso é o que temos exposto aí abaixo, e é tamén o que vai a estar en Mecos. E despois en San Vicente e desater todos os núcleos rurales de San Vicente. Vale, entonces, a partir de aí, certo é que nestes días algunhas das cuestións que se nos están trasladando pois teñen que ver con trazados de viales que non están moi ben feitos ou que se cargan máis de un lado e non se reparten para outro. Ben, esos son cuestións que vos pido que nos trasladedes, porque eu estou falando cos técnicos e é certo que algúns dos viales hai que mellorar o seu trazado, porque non están ben feitos. Hai algúns que xa estamos vendo que incluso o actual camiño o deixa
como un terreno e se mete en terrenos privados máis do que é. Normalmente o criterio que debe ser, o criterio normalmente ten que ser que se hai un vial no medio do camiño hai que repartir entre as dúas partes iguales. Ese é o criterio que se ten que seguir. Ahora, que hai zonas que de un lado non se toca nada, de outro se carga todo, tamén reconozco que está ocurrindo. Eu voulle a pedir aos técnicos que a ver se somos capaces de redefinir eso, porque eso non está ben, non está ben. Sobre todo está ocurrindo en estas áreas de aquí. Estas áreas de aquí, porque son moitas das áreas que non están edificadas, que aí hai viales de 5 metros, de 6 metros, e ahora se poñen viales de 10 metros, e ao mellor, pois en algunha curva ou en algunha entrada se está cargando máis a unha parcela que a outra. Vale. Eso é unha das cuestións que eu falo cos técnicos e a ver como somos capaces de axeitalo. A partir de aí, en esta zona de aquí, xa vos adianto que tamén estamos atopando pois unha cuestión que nós agora estamos para abrir este vial de aquí, e este vial de aquí seguramente vai cambiar algunha cuestión desto de aquí. Por lo tanto, isto igual, creo que tamén pode estar posiblemente para algún cambio. E en estas zonas de aquí xa vos digo que seguramente temos que axustar mellor a determinados viales, porque si estamos vendo que en algúns sitios o ancho é excesivo e en outros sitios se colle máis de unha finca que de outra, ¿sí? Eso tamén o estamos detectando. Son cuestións, errores que quero dicir que as estamos collendo e espero que pouco a pouco as resolvamos. A partir de aí, outra das cuestións que, por exemplo, nos están trasladando, non? Zona de peralto, por poñer un exemplo, pero todo o que vai de aquí, vou aquí intentar ampliar isto un pouco, que pouco, vou intentar ampliar isto un pouco, bueno, a ver, aí por exemplo, ¿sí? Que estamos vendo? Que isto é unha zona que está totalmente construída, ¿sí? É unha zona que ten calles estreitas porque xa naceu así de toda a vida, e en algúns sitios se marcan ao mellor o vial un pouco máis ancho, ou colle un patio, colle unha terraza, e estamos vendo eso. Ben, en este tipo de ordenanza, que é a gris, e agora vamos a explicar máis en detalle, que é a ordenanza 1.1, aí estamos facendo, por eso as ordenanzas ainda non están publicadas, estamos intentando facer nas ordenanzas que as alineacións das zonas destas calles pequenas, das zonas grises, no Vento, Lordelo, Peralto, toda a zona da Plaza de Arriba, todas esas zonas, aínda que no plano poña que o ancho de calle é maior, realmente eso non vai afectar ás edificacións que están construídas, porque as edificacións que están construídas van a quedar exactamente igual que como estaban. En estes ámbitos de aquí, no gris, que agora vou explicar un pouco máis en detalle, normalmente despois, no que está en ordenanza 1, máis ou menos, en líneas generales, donde hai construcción e está consolidado, o ancho do calle está coincidindo co que xa existe, ¿sí? O ancho de calle está coincidindo co que xa existe. E despois, e agora movo un pouco, e despois, certamente, en líneas xerais, donde está vendo, non me aclare hoxe con este mando, donde está habendo pois cuestións que seguramente temos que corrixir son na definición destes viales que hai por aquí, ¿sí? Por qué? Porque en estes viales que estamos vendo por aquí é certo que se ve que ás veces non vai
polo eixo do camiño e se carga un lado e outro de forma equitativa, senón que ás veces se toca máis un lado que outro. Bueno, aquí xa estamos recollendo algunhas cuestións e, polo tanto, eu espero que estos sexamos capaces de precisalas e de melloralas. Polo tanto, como lles digo, isto vai a estar durante varias semanas e incluso meses, todo o mes de decembro e posiblemente parte do mes de xaneiro, vai a estar aquí. Cando haya algún cambio, vámoslo a anunciar. Se realmente estes planos sufren cambio, vámoslo a anunciar e vamos a dicir, oye, aquí detectados algúns erros, vamos a corrixilos e vamos a intentar facer cambios, ¿sí? E eso se volverá a poñer para que a xente poda revisar que realmente pode quedar. Hai cousas que se nos está pedindo trasladando que non se van a aceptar porque non se poden aceptar, porque senón xa estaríamos cambiando todo o peixón. Pero en principio hai outras cuestións que sí que nos parecen de moito sentido común e eu creo que temos que facer un esforzo para melloralas e cambiarlas. A partir de aí sigo un pouco movendo porque esta tamén é outra das áreas que posiblemente teña máis variación respecto ao anterior. Bueno, como poden ver, todos os SUEDs e a maioría dos SUNs están eliminados. A maioría dos SUEDs e SUNs, todo iso quedou eliminado. E xa vos digo, isto de aquí é unha zona que seguramente vamos a replantear e algunha outra máis que ahora mismo, bueno, pois estamos revisando en base aos comentarios e aportacións que se nos está trasladando, ¿sí? Pero isto, como xa les digo, é o plano xeral. Despois, se queren, entramos un pouco en detalle. Ahora vou apurar un pouco para tal. Que quer decir con todo isto? Que no 2014 había unha previsión de unhas 5.788 vivendas novas e co peixón que ahora nós estamos planteando, o crecemento de casas novas vai a ir aos 1.800 viviendas. De tal xeito que hai unha reducción dun 68%. Por qué? Porque, claro, eliminamos moitos SUEDs, eliminamos moitos SUNs, aí eran desarrollos que se calculaban X vivendas e, por tanto, eso se desarrolla. Tanto é así que no 2014 había 38 SUNs e agora nós só contemplamos 11. Por lo tanto, un 59% menos. E no 2014 había 17 SUEDs, e ahora mismo só quedan 6, dos cales, 1, 2 e 3 son residenciales, un terciario, outro aquí terciario e este de aquí que é o suelo industrial. Esos son os únicos SUEDs que quedan a día de hoxe. Estes tres de aquí, 1, 2 e 3, e despois este en Campos, Baixada, Xedriña, terciario, este en Ávila, terciario, e este de aquí que é o suelo industrial que tamén se reduceu totalmente. Bien, como novedades generales temos que aumentamos o fondo de construcción, é dicir, a día de hoxe se pode construir os baixos a 25 metros de fondo, e se vai ampliar a 30 metros. Por lo tanto, gánanse 5 metros máis de fondo para poder construir. E nas plantas novas dos pisos, nas plantas, ahora mismo se pode construir 14 metros e pasan a construirse a 16 metros. Quere dicir isto? Que podemos construir 2 metros máis de fondo, eso significa que podemos poder edificar máis metros cuadrados. É dicir, se antes podía construir unha planta, 2 plantas, o fondo eran 14 metros, hoxe podemos construir 16 metros de fondo. Polo que teñamos de ancho, ganamos metros cuadrados de construcción. Outra cuestión tamén que quero destacar é que os baixos cubertas, todos van a ter uso habitable, é dicir, residencial. Os famosos áticos, pois esos van a ter tamén uso residencial e, dependendo da ordenanza, van a computar edificabilidade ou non. Por lo tanto, tamén ganamos edificabilidade na propia construcción.
Que quero con isto dicir? Cando ahora falemos das alturas que se están dando máis ou menos nos diferentes ordenanzas, baixo e 1, baixo 2, baixo 3, contade que baixo máis 3 máis baixo cuberta, porque a baixo cuberta tamén se vai a poder utilizar para usos habitacionales, para usos de vivienda, ¿sí? Outra cuestión, as cesións gratuitas para viales. Eu teño un terreno, abren un vial, cedo ese terreno gratuitamente, ese terreno me computa para edificabilidade. Quero dicir que se eu teño unha parcela de 400 metros cuadrados e para edificar necesito 300 metros, pero aí se abre un vial e dos 400 me quedo con 280 metros, a edificabilidade da parcela se computa polo total que se cedeu tamén, o que me queda e o que se cedeu. Polo tanto, eso a hora de edificar tamén me vai a computar. E despois as alineacións, sobre todo nas zonas antiguas e no rural, onde hai muros tradicionales, onde hai casas centenarias, aínda que poñan un ancho de 10 metros, vanse a manter as existentes. Nas zonas do rural máis antiguas, onde hai muros centenarios que hai que manter, ou viviendas centenarias que hai que manter, aí vai a prevalecer a alineación existente. A alineación existente. Entonces, quero ahora explicar un pouco que significa cada color e o que me permite. Isto é unha cuestión que cando publiquemos as ordenanzas é o que se vai a poder comprobar e é o que se vai a poder revisar. Este é o repaso que quero facer e se queren despois pasamos a internet, espero que non falle, e se queren podemos ver planos. Entonces, aqueles que están en ordenanza 1.1, que é este color gris, que normalmente está en Lordelo, Ovento, Peralto e alguna zona máis. Bueno, pois aí eu podo edificar con unha parcela mínima. Estos son, todo o que vou dicir son en termos xerais. Hai determinadas situacións excepcionales, que incluso tendo parcelas menores vou poder construir tamén. Cando, por exemplo, teña este rodeado de construcións e non poda obter máis parcela, pois aí, aínda que non teña parcela mínima, tamén se vai a poder solicitar unha excepcionalidade e, polo tanto, vou a poder construir. Pero agora vou a falar máis dos termos xerales. Os termos xerales é que en ordenanza 1 e a 1.2, que é a que está de color rosa, con 80 metros cuadrados xa vou poder construir. Teño que ter un fronte mínimo de 7 metros, insisto, en termos xerais, ao mellor hai casos excepcionales que con menos tamén se podrá construir. O fondo, como dicía, o baixo 30 metros e a planta 16 metros de fondo, e a ocupación da parcela nestes casos é o 100% da parcela. Esos son as parcelas que están no casco urbano. Cando estemos con un gris ou con un rosa, licencia directa e polo tanto podo construir. As alturas xa mas marca o propio color. Hai zonas onde pon baixo máis 1, hai zonas onde pon baixo máis 2 e hai zonas onde pon baixo máis 3, ¿sí? Eso é a altura que me permite construir. Baixo 1, baixo 2, baixo máis 3. Recorden que eso teñen sempre que poñer máis baixo cuberta. É dicir, se no plano me pon baixo máis 2, ¿sí? Teñen que pensar que podo construir un baixo, dúas plantas e aproveitamento da baixo cuberta, vale? Baixo máis 3, o mismo, o baixo, 3 plantas e o aproveitamento da baixo cuberta, o que se poden chamar os áticos. Eso tamén é aproveitable. Despois hai outra ordenanza moi pouca, que é a ordenanza 2, que se chama residencial en bloque xento, que é deste color verde. Aquí a edificabilidade é de 1,5 metros construídos por metro de parcela. Aquí isto vai aparecer moito, a edificabilidade. Que significa edificabilidade? Pois eu teño unha parcela de, vamos a poñer 1000 metros,
En este caso, multiplico 1000 por 1,5 e podo construir 1500 metros cuadrados. Aí significa que teño que construílos en alto. Polo tanto, na ordenanza 2, 1,5, despois isto tamén o explicarei para outras parcelas, a parcela mínima ten que ser de 400 metros cuadrados e a ocupación da parcela é do 50%, é dicir, o edificio que me permita construir aí ten que ocupar o 50% da parcela e outro 50% da parcela ten que quedar libre. Frente 8 metros, o retranqueo sempre son 3 metros. Esta ordenanza 2 que permite? Que en unha parcela permite poñer edificios no medio da parcela. A ordenanza 1 non, a ordenanza 2 te tens que pegar o edificio que tens ao lado, as calles principales do Grove. Ti faz un edificio, tens que pegar outro, non? Pero na ordenanza 2 ti podes facer, tens unha parcela e podes ubicar un edificio no medio e, polo tanto, ter vistas nas 4 fachadas, con unha altura, como poñíamos, de baixo 3 e baixo cuberta. Como non especificamos, non hai ordenanza hotelera, aínda que estamos en un pueblo turístico, non hai ordenanza hotelera. Por qué? Porque tomamos a decisión de que se permitan, no suelo urbano consolidado, que se permitan todos os usos. Iso que significa? Que eu podo ter un hotel, pero dentro de 20 anos quero facer un apart-hotel ou quero dedicar iso a un edificio de pisos, e se tuver unha ordenanza que só puxera hotel, só podería ter un hotel, por lo tanto non podía cambiar o uso. Como ahora os usos esos están permitidos, eu podo ter un uso e podo cambiar un uso a futuro que mo permite, por lo tanto dá máis flexibilidade, Por lo tanto, en este tipo de ordenanzas, isto é o que se pode construir. Pasamos a ordenanza 3, que ten este color, ordenanza 3. Aquelas persoas que teñan fincas solares en ordenanza 3, que significa? Significa que con unha parcela mínima de 200 metros cuadrados vou poder edificar, a edificabilidade é 1 metro cuadrado por 1 metro, é dicir, se eu teño 200 metros cuadrados vou poder edificar 200 metros, a ocupación do terreno é do 50%, o fronte da parcela ten que ser 7 metros e aquí vou poder edificar un baixo máis 2 máis baixo coberta. Baixo 2 máis baixo coberta. Isto está principalmente na Avenida de Portugal despois do cementerio, máis ou menos. Da Avenida de Portugal despois do cementerio subida a Liñares, aí hai unha zona onde se recolle esta ordenanza 3, porque é o paso que hai desde a ordenanza 1 de consolidado a os terrenos xa de vivienda unifamiliar. Por lo tanto, esa é unha zona que o que teña este color vai a poder construir a partir de 200 metros cuadrados, baixo máis 2 baixo coberta, 3 metros de retranqueo, un fronte de parcela de 7 metros. Bien. Mais, e despois temos a ordenanza 4. A ordenanza 4, que é para residencia unifamiliar. Aí hai 4.1, 4.3, 4.2, 4.4. En xeral, todas van poder construir igual. Hai unha pequena variación, pero igual. Aí necesitamos parcela de 300 metros cuadrados. 300 metros cuadrados. Podo ocupar hasta o 60% da parcela, pero a vivienda que podo facer, se teño 300 metros, 3 por 5, 15, serían 150 metros cuadrados de vivienda. Podería ser en un baixo ou con baixo máis un. O baixo coberta, creo que en esta ordenanza 4, baixo coberta non computaría, non computa. Entonces, 300 metros cuadrados de parcela, edificar 150, ocupando o 60%, teño que ter un fronte de parcela de 7 metros e os retranqueos, os lindeiros de 3 metros. Lógicamente, se teño dereito de arrime, xa non necesito esos 3 metros de retranqueo, pero se non teño, o que marca a lei é isto, non? E aí se pode edificar viviendas unifamiliares baixo máis un
máis baixo cuberta. Lógicamente 300 metros é o mínimo. Se teño 400 metros de parcela, 4 por 5, 20, podo construir 200 metros de casa, e así sucesivamente. Do mismo xeito, se teño unha parcela de 800 metros en ordenanza 4, teño unha parcela de 800 metros, pois poderei parcelala en parcelas de 300 metros ou de 350 metros, o que me dé, ou dúas de 400. Nunca podo facer unha parcelación menor da parcela mínima, ¿sí? Nunca podo facer unha parcela menor de parcela mínima. Pero se eu teño máis parcela, 600 metros, podería dúas. 900 metros, podemos parcelar 3, ¿sí? Na ordenanza 4, que esta principalmente é a ordenanza que está desde a Avenida de Portugal, a Avenida do Conde, Viña de Millán, Boivas, zona de Hortos, máis ou menos toda esa zona está en este tipo de ordenanza, ordenanza 4. Parcela mínima 300 metros, edificabilidade de 0,5, con unha ocupación do 60%, baixo e baixo coberta. Ben, e despois, ainda que en San Vicente volveremos a falar do tema, en San Vicente vamos a falar de todos os planos do rural. No núcleo rural, en todos, absolutamente en todas as parcelas do núcleo rural, vos a necesitar 600 metros cuadrados de parcela para edificar. Todas. En Ardia, en Meloxo, en Campos, en Estoño, Reboredo, Balea, San Vicente. 600 metros, parcela mínima. Despois, como vedes, e vemos un par de planos, hai unhas que poñen SNRT, suelo de núcleo rural tradicional, que está en un color lila. Nos núcleos rurales falo, está en color lila. E despois suelo do núcleo rural común, que está en color naranxa, no rural. Bien, aí no tradicional teño un 0,4, é dicir, se teño 600 metros de parcela, vou poder construir unha casa de 240 metros cuadrados. Se teño un en suelo común, é un pouco menos, é o 0,35, que estaríamos falando de 210 metros cuadrados, 240, 210 metros cuadrados. A ocupación no suelo de núcleo rural tradicional é do 50% e no común do 40%. Retranqueo sempre son 3 metros, porque iso marca a lei, e o fronte mínimo de parcela son 7 metros. Igual, baixo máis planta, máis baixo coberta. E aquí nas ordenanzas, no suelo rural, estamos poñendo unha incorporación que é as construcións auxiliares, que non superen os 30 metros cuadrados, non van a computar con edificabilidade. Non van a computar como edificabilidade. É dicir, eu teño un terreno no rural, teño 600 metros e podo construir o 0,4, 240 metros. E iso quer dicir que eu agoto toda a edificabilidade. 640 metros ou 240 metros. Vale, pois poderei facer un garaxe, ou poderei facer un galpón, ou poderei facer un asador de 30 metros cuadrados a maiores, que non me vai a computar como edificabilidade. Polo tanto, iso é algo que se gana máis. A casa pode ocupar os 240 metros, tendo unha parcela de 600, e a maiores poderei facer unha construción que non me supere os 30 metros cuadrados. ¿Sí? E iso é outra novidade que temos no núcleo rural. Bien, a partir de aí, despois hai ordenanza 5, 6, 7, 8 e 9, que a 5 é para o suelo industrial, a 6 para o terciario, 7 para equipamentos públicos, a 8 zonas verdes e a 9 infraestructuras viales, que iso tamén teño que recoller. Pero o que son as ordenanzas residenciales é a ordenanza que vai da 1 a 4 e que é un pouco o que acabo de explicar.
que si queren podemos repasalas e revisalas. E agora hai dentro das ordenanzas, e isto é unha cuestión que xa digo que estamos traballando para intentar mellorar, é que pasa cos fora de ordenación, ¿sí? Fora de ordenación. Bueno, ahora mismo a lei que cambiou no ano 2016, a lei cambiou. Entonces a propia lei do suelo establece dous tipos de fora de ordenación. Un, a fora de ordenación, e outro, o que se vai chamar, que vamos a ver despois, disconforme co planeamento. Ben, primeira condición, son viviendas, edificacións que poden ter licencia ou viviendas que non tuveron licencia pero que pasaron xa máis de 6 anos e non teñen un expediente de infracción urbanística aberto ou non teñen unha orden de demolición por sentencia xudicial. Esas teñen outro tratamento. Entonces, pode haber unha vivienda que teña 25 anos construída e xa non teña ningún expediente de infracción porque xa caducou, e a partir de aí poden ocurrir dúas cousas. Primeiro, que este nun vial, nunha calle que marque baixo máis 3 e hai construído baixo máis 5. Que pasan con esas edificacións? Esas edificacións son as que vamos a chamar disconformes con el planeamiento. Este está en castelán porque teño ese redactado. Disconformes con el planeamiento son as construcciones que poden superar as alturas, que quedan fora do que é a ordenación da calle, porque a calle marca baixo máis 3, pero eu teño baixo máis 4. Ou a calle marca baixo máis 2 e eu teño baixo máis 3. Bueno, pois esas edificacións van a quedar o que se chama disconformes co planeamento e non se considerarán en fora de ordenación, sino mera disconformidade co planeamento. Podrán realizarse en ellas toda clase de obras permitidas por el planeamiento, siempre y cuando no agraven la disconformidade. É dicir, eu teño un edificio de baixo máis 4 e a calle onde vivo pon baixo máis 2. Que pasa co meu edificio? Bueno, pois o que pasa co meu edificio é que me vai a quedar disconforme co planeamento, vou poder facer obras de mantenimiento, obras de conservación, obras de reformas, vou a poder deixalo en herencia para os fillos, vou a poder patrimonializalo, vou a poder hipotecalo, vou a poder vendelo e vou a poder compralo. É dicir, vou a poder facer absolutamente todo o que poda facer con unha edificación normal. Ahora ben, posiblemente eses edificios, polo exceso de alturas que teñan, van a ter que pagar un imposto como se fora de nova construcción. É dicir, eu podía construir baixo máis 2 e agora teño baixo máis 5, pois seguramente vamos a aplicar unha taxa, unha licencia por esas 3 plantas máis. Lógicamente, a situación queda ben e, polo tanto, hai que compensar, pero van a poder facer absolutamente todo. Isto tamén vale para todas aquelas viviendas que quedan no suelo rural, que quedan fora dos núcleos. Hai vivendas que quedan fora do núcleo, van a quedar en suelo rústico, porque o núcleo rural aí non chega. Entonces, as viviendas que quedan fora do núcleo rural vai a pasar o mismo. Van a estar disconformes co planeamento, pero se van a poder facer obras de mantenimiento, de conservación, de renovación, se van a poder comprar, se van a poder vender, polo tanto, van a seguir mantendo os seus dereitos. Iso sí, en esos suelos non se van a poder facer obras novas. E, lógicamente, se eu teño un baixo máis 5 e só podo construir baixo máis 3, o que non me van a permitir nunca é botarlle unha planta máis. Solo faltaría, non? Solo faltaría. Ahora, o que está construído, queda construído. E despois, que é o que queda fora de ordenación? Queda fora de ordenación aquelas viviendas, edificacións que quedan afectadas por viales. E aí, quero decir que
van a quedar afectados por viales, por exemplo, a zona que falaba antes, a ordenanza 1.1, a ordenanza que vai de color gris, o que está en Peralto, o que está no Vento, o que está en Lordelo, e en algúns zona máis, creo que aquí nos Pardiños, alguna máis que pode haber. Ordenanza 1.1, donde as calles xa son máis estreitas e todo está construído, todas as casas que xa están construídas non se van a ver afectadas por esta alineación, polo tanto, non van a ter problemas. O que vai ter que cumplir a nova alineación son as novas construcións. As construcións existentes en esas ordenanzas non van a quedar afectadas por os viales. En calquer caso, podrán realizar toda clase de obras permitidas no planeamiento, incluindo cambios de uso. O que decía, incluso os que queden disconformes co planeamento, ou estas poden facer cambios de uso, no sentido que eu teño un edificio e quero convertir en un hotel, ou teño un hotel e quero convertir en un edificio, pois tamén vai a poder estar permitido. Ben, iso sí, o que non vou a poder seguir é construindo de cara ao vial. Se eu teño unha construción e o vial é 8 metros e a miña casa está metida un pouco, está metida para dentro, esa parte que está metida para dentro non vou poder tocala. Teño que construir para a parte de atrás. Ou se podo botar unha planta, teño que botar unha planta, pero non me vai poder chegar hasta onde está a planta de abaixo. Por que? Porque teño que cumplir a nova alineación que me marque. A nova alineación que me marque. Esos son un pouco esas novedades. E no suelo rural, suelo de núcleo rural, se aplicará a los muros tradicionales existentes e tamén vamos a incluir as viviendas tradicionales de moitos anos lo previsto en la ley, en el artículo 40 de la ley. Es decir, en cuanto a la posibilidad de mantenerlos, rehabilitarlos y reconstruirlos, as alineacións definidas por tales muros prevalecerán sobre as que recolle o plano. Que quero isto decir? Se eu vivo en unha zona árida, ou na Gandariña, ou en alguna zona de San Vicente, ou alguna zona do rural, donde hai muros tradicionales, que ademais son muros que o patrimonio manda conservar, e hai un camiño de 4 metros, aínda que as normas no plano poñan 6 metros, vai prevalecer ese muro. Eu vou a poder refacer ese muro, vou a poder conservalo, vou a poder mantelo, pero non vou a estar obligado a retranquealo. Por qué? Porque esos son zonas a conservar. Por lo tanto, esa alineación non se lle vai a aplicar a esas zonas. Por lo tanto, nas zonas do suelo do núcleo tradicional, se me ocurren eso, sei que en Ardia hai algunhas, en Gandariña hai algunhas, en Meloxo hai algunhas, varias, donde xa hai muros centenarios, donde hai casas centenarias e os viales son pequenos, esos se van a manter, aínda que aparezca no plano un vial de 8 metros, o vial ten 5, vai a manterse 5 metros, vai a prevalecer o que xa está, ¿sí? E iso son unha serie de aclaracións que queríamos facer en base ás consultas que estamos recibindo, porque, como dicía antes, a maioría das consultas que estamos tendo son por problemas de alineacións de calles ou problemas de trazados de viales, principalmente de trazados de viales. Creo que non me equivoco se digo que principalmente na zona de Hortos, Viña de Millán, Boivas, Avenida de Portugal, aí é onde estamos atopando pois máis discrepancias por parte dos propietarios en ese sentido, non? Entonces, isto que ahora lles estou explicando, eu espero que o teñamos en 10 días, porque xa lles digo, en base ás aportacións que nos fixeron os técnicos, arquitectos, aparejadores, constructores, e as aportacións que nos están facendo os diferentes veciños, é o documento que queremos seguir traballando e intentar recoller o que nos está despedindo para que as ordenanzas sexan o mellor posible, porque ao fin e ao cabo as ordenanzas é a parte legal. Hai unha parte que son os planos, onde eu vexo que onde está a miña finca, pero despois as ordenanzas é a parte legal que me indica o que eu podo construir, sí? O que me indica o que eu podo construir.
Eu, pola miña parte, era un pouco as aclaracións que lles quería facer e, sobre todo, informarlles que xa se pode ver o pexón en papel, bueno, en panel grande, no Concello, no Club de Remomecos, na Casa de Cultura de San Vicente, eses días que marquei antes, e na página web. Eu, se queren agora un momento, nos metemos na página web, se hai algúns planos daqui dos presentes que teñan algún interés de ver ou de aclarar, podemos velos. Vou a ver se teño acceso a internet ou se teñen que facer alguna cuestión ou pregunta desto. Vale, entonces o único que lle pido que fagamos preguntas así ordenadamente e que os demais calemos, porque senón como non nos vamos a escoitar e ás veces as preguntas son moi interesantes. Entonces, vamos a ver si esto de internet funciona. Que debería. A ver, técnicos, especialistas na materia. Sí, sí, no, internet tiene un poco.
ver, que non se ve toda a pantalla completa, por favor, sí. Isto é... Eu agora acabo de entrar na página web do Concello, non? Entonces, isto é, cando entramos na página web do Concello, o que podemos ver. Estes planos de aquí son as normas subsidiarias, que por certo nos faltan a serie 1, son as normas subsidiarias. Isto é o que está aprobado. Por poñer o exemplo, pinchamos aquí e podemos ver o plano. Isto é o que temos aprobado e o que está en vigor a día de hoxe. Isto é o que está funcionando. Que pasa? Son as normas sociais do 97, isto é un escáner sobre un papel, non ten moi boa definición, pero é o que agora hai, que moitas veces tamén vemos e comprobamos como moitos veciños non saben que isto está xa aprobado. Entonces, isto é o que agora mesmo está vixente. A partir de aí, volvemos á páxina. O do medio, como decía, é o 2014, e aí, claro, temos os mesmos números. Por lo tanto, se vamos aquí, vamos a ver os planos do 2014. Por que o puxemos así? Para que a xente poda comparar como está no 2014 e se queremos ver o de 2015, ou perdón, 2018, é esta columna, 2018, que é o que temos aquí. Baixamos, aquí temos todos os planos do núcleo rural. Pinchando aquí, vamos a ver os planos do rural. Tarda un pouco en cargar. Se lle damos esta flecha de aquí, baixamos ao ordenador e se ve moito mellor, pero bueno, se non aquí, podémoslo ampliar todo o que queramos, ¿sí? Por poñer un exemplo, ven? Aquí, as zonas de viales e de casas antiguas que están aquí recollidas, pois basicamente non van a estar obligadas a cumplir as alineacións, non? Bueno, este é un caso como Meloxo. A partir de aí, isto todo é o núcleo rural e estes son os planos do casco urbano. E como lles decía, tanto no Concello como en Mecos van a poder ver o plano xeral que vimos antes ou van a poder ver estes planos individualizados, un a un. Se van a calquera deles, pinchan e aí ven o plano en cuestión, amplían e poden verlo en máis detalle. Ten que cargar un pouco para verlo mellor, porque senón ten que ir limpando porque ten moitas líneas e moitas cuestións, non? Entonces, a partir de aí, poden ver e ampliar o máximo posible e, bueno, pues ver o documento diferentes años, ¿sí? Fíxense sempre que é 2018, aquí. Esta é a proposta que estamos trasladando. Vale, entonces, a partir de aí, aquí temos os planos todos e o que considere. A ver, perdón. Sí. Que pedía o plano 12. Vamos. Amplias máis ou menos polo callejón da Canteira. Vale. Scorpio. A ver. Por aquí. Sí, esa zona así es la que está aquí en Chamestía Rosa. Este, sí. Que supoño que é construcción disconforme co planeamento. Este. Porque comparan o que estamos para arriba. Porque está donde estaba Scorpio, que se envía la Este, sí. y comparantes. Claro, eso, comparando co 2014, no callejón ese pequeño que ves aí podía se construir baixo máis 2. Ahora só se pode construir baixo máis 1. Está considerado todo como baixo máis 2. A ver. Sí, pero eso é polo ancho de calle que ten. Sí, pero por que cambiaste de baixo máis 2? Porque a nova lei, a lei do suelo marca claramente que as alturas van en proporción ao ancho da E calle. no 14 non decía eso, ¿eh? No, porque a lei é de 2016, que cambiou.
En calquer caso, isto está construído, aquí non hai que... Vale, baixo máis un, baixo coberta, pero aquí, claro, é que un vial de apenas 5 metros. Non se lle pode dar unha edificada de baixo máis 3, igual que un vial de 13 ou de 12 metros. Ahora, estos van a quedar desconformes completamente, van a quedar así. Claro, xa non van a poder Se construir. me cae un rayo na casa, que pasa? Se cae un rayo na casa... Que va, baixo máis un. Home, si se destruíra toda a casa, quedaría así, baixo máis un, baixo coberta, sí. Máis ático, non? Máis ático. Ese ático é baixo coberta ou ático? Baixo coberta. Sí, pero ten que estar vinculado con unha planta de baixo. Sí, normalmente. Claro, que aí non a ver, entender a quen chama despois. Vale, exacto, eso tamén o teño que consultar porque non é a primeira vez. Podes facer un duplex, como, si podes ter, si o baixo coberta dá a capacidade para ter, e que aí hai que cumprir outras condicións que son as condicións de edificabilidade, de vivenda, que tamén marca a lei. Hai a lei do suelo e hai a lei de vivenda, entonces tens que ter un mínimo de habitabilidade, senón non che van a reconocer como vivienda. Por lo tanto, si hai baixos cobertas que si poden cubrir eso, poden ser como un piso independiente, e senón van a ser parte de un duplex, lógicamente. E agora, nese que da miña familia, hai o baixo, o primeiro, é un ático. Se eu quixera facer o ático como habitable, sería, tiña que ser vinculado con o primeiro ou podría ser unha vivienda independiente? Podría ser, si che dá as condicións de habitabilidade, que iso vai depender un pouco dos metros cuadrados e da altura que teña. Pero bueno, esa é unha cuestión que eu consulto, porque lógicamente habrá baixo cubertas que sí que nos vai a dar para a habitabilidade, pero hai outros baixos cubertas que non. Entonces eso vai a depender un pouco. Si é toda unha planta baixo cuberta, pois ao mellor me dá para dividir e crear aí unha planta propia. Ao mellor, se son varias vivendas e non me dá, pois ao mellor me dá para facer unha habitación ou un baño vinculado ao piso, claro, vinculado ao piso que está aí, claro. E iso, cando se pode... Iso é unha pregunta técnica que, se queres, eu en uns días podo contestarche. Porque non se podía consultar ahora, non é unha oficina técnica? Ahora mismo, a oficina, bueno, podes ir á oficina técnica, á oficina de urbanismo, estamos en precario porque hai unha traballadora, outro está de baixa, pero bueno, aí as condicións de habitabilidade do baixo coberto sí que se as poden aclarar, os técnicos. Oficina de urbanismo no edificio novo. Claro, e agora, se estou disconforme con o planeamento, con a APP Carpiñado, antes me baixen os dous, agora que estou máis a baixen a un, estou disconforme, non podo alegar nada. Non vas a poder alegar. Antes os podían alegar e non podo alegar sempre. Non podes alegar porque é que isto xa non marcamos nós, isto marca a lei do suelo de Galicia. Un vial de 5 metros ou menos de 5 metros nos vai permitir baixo máis un. Pero que fan esquina que ten baixo máis 3. Pero o que fai esquina dá a este vial. A ese máis se dá Callejón. Pero bueno, pero dá Callejón, aí non podía facer baixo máis 3. Pero dá este vial, claro, pero os que xa están metidos pa aquí, date conta que dan a isto de aquí. Aquí polo que vexo incluso hai un baixo máis 4. Alá, sí, claro, porque... sí. En unha calle de 4 metros. Non é o meu caso, falo do meu caso, pero pasa moito. Que sí, que sí. Falo do meu caso porque o que meu é meu, sabes? Está claro, está claro. Si te entendo. Pero por eso che digo que a veces algúns están discutindo, joder, que me metes aí un vial, metedes un vial de 10 metros. Claro, pero en algún sitios a cambio de 10 metros de repente tiñas baixo máis 1 ou baixo máis 2 e ahora tes baixo máis 3 e baixo coberta. Hai que valorar tamén o que a futuro podo ganar en alturas. Ahora, no teu caso está claro que quedas como estás. No, queda peor. Bueno, quedas como que tes construído. Como que tes construído. Si non me paso, si non cae un rayo en el... No, se me dis que tes baixo, máis 1. É ático. Vale. Iso que tes construído. Bueno, a ver, por favor, se che cae un rayo, vas a poder construir o que tes construído. No. Sí, porque tes baixo planta e baixo coberta. Ático. Sí, claro. Bueno. Outro problema é o que ten baixo máis 4. O veciño igual, non? Claro, pero iso é outra historia. Ahora,
A ver. Entonces, en principio, aí estamos. As alturas veñen marcadas polos anchos das calles. Canto máis ancho, máis altura. A altura máxima en todo o concello é baixo más 3 e baixo cuberta. Menos en aqueles puntos concretos onde xa teñen reconocido máis alturas. Curiosamente, a Illa da Toxa e Archao, que ganaron un pleito no ano 97 e aí teñen baixo más 6, é un edificio que hai en San Vicente do Mar, que non ten ganado. O resto, en líneas xerais, son baixo más 3 e baixo cuberta. ¿Sí? Bien. Entonces, teña que ir a preguntar... Oficina técnica, oficina de urbanismo. Alto, sí. Espera, miro. Eso debe ser 7. Pode ser aquí, non? Estás falando... Por aquí. Aquí. Son más para... No, esto. Esto baixo máis 2. Aquí. Bueno, ainda que a mesma calle se está en outro tramo. El ancho es el mismo, estoy seguro. Eu creo que eso xa debe estar así recollido desde as normas auxiliares. Estoy intentando ver si yo non vexo aquí o ancho que vamos. De todas formas, eu espero que alguna próxima charla veñan aquí os técnicos que diseñaron isto e nos den as explicacións esas técnicas oportunas, porque aquí está baixo máis 2, ali baixo máis 3, vale. Eu, sinceramente, entendo que iso ben recollido así, núcleo urbano, que xa está consolidado desde as normas subsidiarias. Entendo que iso ven así, pero é que quería ver, se me permite, un pouco de eso, pero a ver. É que aquí estou vendo viales de 6 metros, e aquí de 9, 8. Vale, consulto. Baixo máis 2. Sí, aquí temos baixo máis 2. Sí, aquí está baixo máis 2, baixo máis 2, e aquí a partir de aí xa está baixo máis 3, sí. Eu entendo que está recollido así xa nas normas. Aquí hai un vial de 6 metros, este ten un pouco máis, e este parece que ten un pouco máis de ancho, pero bueno, vou consultando. Aquí no, sí. Vale. Pois son esas cuestións que traslado a consulta técnica. Sí,
todavía máis encarrido. Sí, pero aquí xa é outro ancho de carne, pero era aquí, porque aquí pon máis unhas tres, aquí vai xo. Vale. A ver, por favor. Calma. Quería facer unha pregunta que falaste de acordo da relación. Sí. Xa falaste de edificios, nós temos a casa en Luís Seoane, Sí. E ten baixo e dous, e Malofeal. Sí. E nos deixaron nin subir un ladrillo. Cando foi que se arreglou a casa, porque hubo que... Sí, aquí, ¿no? Aquí. Bueno, é nunha entradiña que ten aí, ten a Sí. entrada, que é nosa, non é a entrada do ayuntamiento. No, de feito, por eso non aparece. É atrás, porque diante non daba para vasela, entonces fíxose para atrás. Con toda a lei, con planos e con todo, bueno. Bien. Despois ven fora da ordenación. Cando foi que se arreglou. Para facer o fallado, viñeron 40 técnicos, non había máis, non se vía algo de fora. Non se lle pudo poñer ni un ladrillo máis ao fallado, ao que viña. Ni un ladrillo máis. Só ten baixo e dúas plantas. Sí. E ten ventanas alrededor por todos os sitios. Por o norte, por o sur, por o oeste e por o noroeste. E agora esa queda fora da ordenación ou queda libre? Porque a mí falárame, cando fora eu falar con Alfonso, díxeme que eso que estaba xa ben, pero non sei agora. Agora aí te queda con baixo máis dous e baixo coberta. Non sei como ten, creo que ten. Pois é como che queda. Vale. Antes sí que hai dúas preguntas, dúas peticións, unha aquí, outra ti, outra ti. Unha cuestión que tamén me plantean moitos os veciños é: sabedes que para poder construir tendes como mínimo que dar a vial público. Os viales públicos no Pexón están recollidos en blanco. Digo isto porque moita xente di é que aquí hai un acceso a casa en outras zonas, non é que aquí, se non está recollido en blanco, non é vial público, e se non é vial público, se supón que como non tes ese vial, non se pode construir. Digo porque moita xente me di, non, é que aí hai un camiño de toda a vida que por aí pasamos, pero se non está recollido en color blanco, non é vial. Será un camiño de servidumbre, un camiño de paso, pero aí non se pode construir. Quero aclararlo porque iso tamén mo dixeron varias veces. Os terrenos que están en equipamento sociocultural, que se pode facer con esos terrenos? Porque nós temos un no Sinei, está así, e non sei quen di que ten que ser así. Sinei, onde está a caseta dos veciños, o terreno do lado. Sí. Pois aí, se iso queda así, pouco pode facer. Eu non sei se ven no plano. Si, non, a ver, miramos. Porque se é así, equipamento sociocultural é equipamento público. Equipamento público, e eso... Espera. Este de aquí. Pois, a ver, aí tenemos que mirar, porque aí hai un terreno que é público, que é este onde está a casa de todos os veciños, e hai outro que é privado. É privado. Bueno, pois isto é unha cuestión a consultar, porque se isto en principio queda todo para equipamento cultural, sería para dotación pública, por lo tanto o Concello xo pode expropiar a precio que establezca o tribunal e pouco máis. Mira, Eso estará ben separado, porque igual o tiñan como todo o Concello. É que iso non sei, claro. Aí aparece en principio como unha parcela pública e de equipamento público. Claro, está cancelada coa construcción ao día e todo. Suelo urbano. Sí, sí. Vale. Eso non podemos que o Concello falar con directamente. Sí, isto vale, se pode mirar, se pode revisar para ver se realmente se está collendo unha parcela que non é. É que... Vale. É que, claro. Pois se podedes. Pasamos. Poderíamos ir. Pois a partir do mércoles 28. Non é por nada, pero eu para a semana non vou estar. É por iso, pero
senón a oficina técnica. A oficina técnica, planta 1, edificio administrativo, a aparelladora, pasades por ali e dicir, mira, estuvemos na charla, hai que mirar, isto é privado, suelo urbano consolidado, estamos pagando a contribución e isto igual non está ben recollido, que tome nota e o trasladamos. Son 1000 1000 metros. metros. 1900 Pois, se isto queda aquí, a verdad que estades mal, lo digo así de claro. Porque é equipamento cultural e é para dotación de equipamento público, por lo tanto a nivel privado non se pode facer nada. Eso que sería que o Concello quixera facer algo aí. Exactamente, aí o Concello podría tomar a decisión de facer algo a futuro, ese tipo de equipamentos, por lo tanto, ou expropiar ou chegar a un acordo de compra. É dicir, bueno, pois, estamos pola labor de comprar, como non é noso, compramos e, por lo tanto, canto é? Podemos chegar a un acordo, se non hai acordo, sempre pode expropiar. O Concello pode ou comprar ou expropiar. O precio de expropiación, se non hai acordo, se vai ao tribunal e aí pois establece o precio definitivo que podría ser. ¿Qué les pide que eso sexa para esa vinculación? En principio decide a proposta técnica que temos, é dicir, nós o que estamos facendo presión é a proposta que hai. Iso non é unha lei? Non. Exacto. Entonces, en base a decir, no, mira, que eu teño este terreno, é urbano, estás metendo aquí, bueno, se pode valorar, se pode pensar. Si queda así, lógicamente, vos queda, como lo digo claramente, vos queda un contencioso contra o Concello. Que quede feito o Concello, limpia a súa zona, pero a nosa zona limpiamos a nos, e se ve claramente cando está limpio un lado e cando está limpio outro. Por lo cal, o Concello non ten como que se fai cargo dese trozo. Xa. Vale. Entendemos que sí, claro. Faced un escrito, por favor, e eu tamén preguntarei aos técnicos a razón de por que se caído esta parcela para eso. E o escrito que facemos por registro do Concello? Ou ali mismo na oficina técnica, para deixar constancia disso. Eu tamén tomo nota e eu preguntarei, pero para deixar constancia, vale? Quería facer só unha pregunta ao Aida. Hai dúas pedidas. Quería preguntar por o PERI número 1, como estabas falando deso de nudo centenario, que pode ser reservado así, entonces a Casa de Pombaldés, que é centenaria, que pasa con eso? O PEI número 1. Pero bueno, eso non quere dicir que non pode estar dentro dun PEI. O PEI número 1 que está no plano. Eu se lle digo a escaleira para que se fixera o campo de fútbol, que por aí para arriba non pasaran os camións. Antes a escaleira era 4 metros para fora. E agora... Sí, xa, isto, vale. Estás falando disto aquí, non? Bueno, isto en principio está metido dentro do PERI número 1. Lógicamente, se isto vai a desarrollarse, non ten o mismo valor un suelo que un suelo que está construído e edificado. Outra pregunta. Esas son hortas, non? Pero, como ponía ali o rollo, as traseras da calle Castelao, tañe a esquerda e contra os cruces, por aí hai traseras verdes, tamén. O detrás do casino, eso non entra... Isto. Aí por aí hai verde. Por aí está tamén de lejón. Como ese non entra? Despois, eses van a servir do Zoom? É unha pregunta. Dependendo como se faga a proposta de desarrollo, todo isto... Desa entrada para lá, donde é o antigo casino. Sí, aquí. Hasta aí está construído, pero hai un rectángulo pequeno que está sin construir, é terra. Se o Zoom se fai, eses van a dar aí. Estes daqui. Aí ponía baixo, no 2014 ponía baixo. Se non retiran nada, non será que nos quera joder a nós e despois se les quedar no Parque da Salud e ter por aí a entrada para garaje para edificar. Digo, eu pregunto eso. A ver, te digo claramente, si esto se desarrolla
e isto dá un vial para esta zona de aquí, lógicamente esta xente sale beneficiada, claro que sale. Pero, por eso pregunto, porque eles non entran en ese... Estes de aquí? Sí, acá no, para. Estes? Eso sí, si tira a casa, vai para atrás, a izquierda, cando vais ao aparcamiento este na porta. Sí, que sí. O aparcamiento está no que comprou el ayuntamiento. Sí. O que me pregunto eu, si despois ese van a edificar, quedar aí, sin perder nada. Eso é o que me refiero. Para seguirse por aí, terán que retirar, non? Eso é o que me refiero. Este, como xa falamos en unha ocasión, este é un PERI que estamos a estudiar, a ver as posibilidades que se fagan. Pero por eso modificaste algo, pero aí non me tocaste. Pero se modificou moito respecto a como estaba antes. Xa, hombre, eu entendo. Sí. Vamos a ver, nos alegamos e non nos contestaron. E agora vexo que en algunhas cousas rectificaste, pero aí non vexo que toque tal, e iso tamén son terras. Este de aquí. Sí, exactamente. Vale. Tomo nota, pero eso é para estudiar, a ver que se pode facer aí. Aquí nós temos un aparcamento, queremos conseguir algo máis. A ver, bien. Mencho. Entonces, preguntar tamén sobre eso. Aí nós temos unha propiedade. Aquí? Hai un cambio neste momento. Con licencia construeuse e arreglouse algo que había aí. Aí aparece como no 2014. Vai a quedar así a zona. Esa parcela rosa, nesa avenida blanca, que antes aí había un parque infantil. Aquí? No, na outra aí. Aí había proyectado un parque infantil e un parking para atrás. Eso vai quedar así, tal cual está. Tal cual está dibuixado. Isto en principio sí queda así como está recollendo isto, entendo. Non pode ser, porque aí desde de licencia para facer para arreglar un almacén que había aí, non se con licencia. Como a Luis Aguilar. Según eso, invadides a mitad, o sea, quedaría, quedaría sin a mitad do almacén e esa licencia para facelo e sin a mitad da horta. Xa che digo, isto o temos falado, tuvemos varias reunións, eu aquí ainda non acabamos de ter unha proposta moi clara, isto está especificado así, antes marcamos viales, marcaba outra cuestión, vale, eu recollo e estudiamos isto de aquí e isto de aquí que nos falades. Pero bueno, é unha zona que se supón que ten que ter un desarrollo a futuro porque está no centro do pueblo. Vale. Ahora, isto de aquí concretamente, ti me dis, claro, isto de aquí... Pero o desarrollo todo que está vacío. Claro que está construído, non se pode. Todo que está verde, non deixan de vir. É que a ver, sí, pero lógicamente os suelos... Non é así, iso xa falamos moitas veces, non se leva nada. Isto, ou unha de dúas, ou hai unha compensación en edificación, ou se ten que facer unha valoración económica do coste que ten e os que queran desarrollar isto van a ter que pagar. Eso, senón non se pode desarrollar, lógicamente. Ao fin e ao cabo tienes propietario do teu. Vale, pero podría, se había moitos casos, como é o rollo, tanto é, se fora unha urbanizadora, unha inmobiliaria, canto teria para desarrollar eso, teria que ter por menos un 70%, non? 51%. Eu por eso se pregunto, o ayuntamiento ten un 51%? Non, porque outra vez xa dixestes que nos tiraba da casa. Como? Cando foi aquí, dixestes, bueno, si, que tes excavador, bueno, xa está. Oh, no, dixen... Pero non te preguntei, ali estábamos reunidos todos os propietarios destes terrenos, todos, e se falou das posibilidades que había. A maioría estaban de acordo en desarrollar este suelo e que iso tuvera un desarrollo. Hubo outros que non estaban de acordo porque vos considerades moi perxudicado respecto aos demais. Nos estamos de acordo en que iso foi o que se falou. En que se desarrolle, pero hai maneiras. Bien, iso... E aí estamos de acordo, Juan. Aí estamos de acordo no sentido de decir... Non estamos en contra do desarrollo, pero ti xa dixestes, que ni dixestes ao técnico que metemos a excavadora, hai cargos, expropiamos, é maneira de falar así. Non dixeron iso. Bueno, por dixeste la línea. No. Bueno, sí. No.
non confundamos, que ali estábamos todos. E por certo, ahora o Concello é un propietario máis deste suelo, é un propietario máis. Por iso había unha intención de todos reunirnos e dicir, oye, que se pode facer? Estamos por lá, e vos? Pero eu dixeche o mismo, eu na tua posición diría o mismo, eu teño aquí unha casa, son o único que teño construcción, isto non hai que valorar diferente, máis alto que o resto. Estamos de acordo, temos que falar. Vale, Outeda, unha aclaración. Pero digamos, parece que hai bastantes cambios, como respecto ao obligatorio. Entonces, nós como vecinos, se queremos, digamos, una María ou algo que queramos reclamar, hai algo que temos para reclamar realmente estas alegacións. Non son alegacións, pero sí escritos. Nós recibimos mails. Porque está a decir que cuando se achega, pero verbal, Como? Digo, cuando se achega verbalmente, pero verbal, a palabra é valiente. No, pero nós Ahora en estos momentos, como hay partidos que quieren una solución pública, otros que quieren una asesoría técnica, entonces vamos a saber cómo queremos plantear o bien la planificación, o sea, plantear que se pone una correcta, o estamos de acuerdo, lo que sea, vai escrito. Sí, un escrito, sí. E se pode facer unha proposta, é dicir, visto a documentación, o cambio que pode haber, nós facemos unha proposta en isto. Ahora, respecto a que a ver, cambios de que sacause un suet queremos cambios así grandes desas características, difícil. Ahora, a nivel particular, que sí estamos recollendo moitas cuestións de viales, de trazados, de anchos, sí. Non quero dicir que iso vai a cambiar todo, pero que hai cousas que se van a poder precisar, sí, sí. Estamos en tempo, xa che digo, isto hasta o mes de xaneiro vai estar a seguir traballando. Outra pregunta, está tan claro que é unha pregunta. No zona da Monte da Vila, non me acordo o número do suelo que é, que mantén Os 16. zona de Caliños, Sí. A ver, sí. sobre la carretera, o día de... Esta. Bueno, reducir un pouco, sí. Vale. Esta zona dis? Sí, Así? No, como tiñas antes, era o sur-3. Vale. O 3. Sí, máis ou menos. Este suelo, bueno, digamos, antes como suelo, por hacer una pequeña historia, digamos, se documentar que ganamos sus diarios, no aparece ese suelo. Ese suelo no aparece, después apareció un documentador del suelo con los vecinos alegaron que no querían, ¿no? Y en sí, con estas normas, vuelve a mantener el suelo eso. Esta parte de aquí falas. Sí, todo ese caso estaba en la zona verde, está muy difícil de correr. Todo esto. Todo eso, hasta ahí, todo eso. O sea, desde a carretera para baixo. Sí, la carretera para abajo, y encima la norma social, que estamos en vigor, toda parte de la pared coordenada para abajo, y estamos nuevos una unidad de ejecución, la unidad de ejecución parece la carretera para arriba, no es que sube. Entonces, quiero saber si esto se mantiene por decisión política, decisión técnica, porque se mantiene... En principio, decisión técnica, porque son uns suelos a desarrollar. O Concello ten previsto facer este vial que conectaría con Xoán 23, que é un vial estruturante e, polo tanto, ten que facer. A partir de aí, é verdad que eles din que isto todo é suelo rústico porque necesita ordenación e por eso está metido dentro deste suelo.
Eso. Un suelo rústico como ordenanza. Ahora, esa ordenanza tiene que ordenar todo el edificio del resto para no. espera que sobre ti. El edificio del resto puedo lograr sin ser suelo rústico y así está una misma condición. Estamos a falar desto. Estamos a falar desto. Sí, estaría. Ti falas desto, non? Sí, sí. Isto estaba en ordenanza 2. Ordenanza 2, con a habitabilidade, O vial prácticamente o mismo. Con a vía de carretera, que se mantén, e o suelo urbanizado, que era o unidade de ejecución, que estaba parte de ahora, amplíese toda a unidade de ejecución, todo o que sabe, a toda esa zona, hasta chegar ao edificio de correo. Vale. Digamos, sacas esa literalidade, incluso a únicas que están na mesma calle. Era simplemente saber si é decisión política, decisión técnica. No, política non é técnica. Pero ahora que o planteas, como políticamente se dixera que os pueblos urbanizados todos aquellos que nos estiran se iban a sacar e ese se mantén, creo que son. Vale. Pero este tamén traslada unha pregunta porque é certo que aquí na norma recolle como unha ordenanza diferente a isto. Ou a estes daqui ou a estes. Vale. Entonces, o vial prácticamente é o mismo. Sí, o vial é o mismo, pero que ahora se mete isto dentro do suelo tamén a desarrollar. Bien, también. Además, outra cousa, bueno, acá é experiencia das ordenanzas, es que o suelo daquela, acordo que daquela, o suelo que puñen aí, no 2014, incluso como nosotros, que era o técnico, xamos os números económicos, era totalmente inviable, porque tiña a carga desa carretera, a carga de zona consumo esportiva tamén, aplicábase moitas cargas, que despois, claro, a hora de eficabilidade e a hora de costes, ahora, era totalmente... o carga do vial xa non, porque vai, eso consta que vai non facer o Concello. Por tanto, a carga deste vial xa non consta. Vai a facilitar o desarrollo do suelo, pero bueno, eu consulto isto, si este cambio de ter unha ordenanza directa pode pasar ao suelo, que sinceramente, vale, sí, é moi correcto, é certo. Vale, tomamos nota. Vale, pois entonces seguiremos falando, seguiremos outra charla así, Torres. Unha vía vexo que se amplía un grado. Sí, espera. Sí. Con respecto a normas subsidiarias e con respecto ao artigo que había anteriormente, se amplía a posibilidade. Respecto a ampliación. Ao mesmo tempo, a topografía aparece cambiada. A topografía aparece cambiada, con dúas novas indicacións. Cal é a razón da ampliación do núcleo rural de área como se tomou o vapor de ampliación? Fíxose unha nova cartografía, ou recolleronse as casas de don das persoas. Sí, son dúas casas que teñen empresarios que están sen terminar e por se licencia que obra está en discusión. Ampliáronse máis núcleos. Deste xeito, a carta ou son foi este. Cal é a justificación para esta ampliación singular, cando a normativa do planexamento o público non permite que se paguen esas casas? A ver, eu eso sei que é un problema que está aí, non vou entrar en discusións privadas. Aí, estas casas que ti estás falando teñen licencia de obra, teñen licencia de obra e están construídas. En principio, en todo o núcleo rural, o que está construído e ten licencia de obra está recollido. Eso aí non había esa zona, que la zona non existía. Pero ahora existe porque teñen licencia de obra. Pero en 2014 non existía esa zona. Vale, pero que ahora fixeron estas casas teñen licencia. Fixeron, pero ilegales. Bueno, ilegales digo ti. Eu aí non me vou a meter, non son ni juez, nin técnico. Xa sei o que pasa. Ahora,
son unhas casas que teñen unha licencia de obra. Son ilegales, con normas anteriores, con normas nuevas, con normas actuales. Vale, e dices que son ilegales. Non teñen fachadas especiales. Bueno, vale, son ilegales. xa te dixen varias veces, é unha discusión que non vou entrar. Se ten razón, eu aí non entro. En todo caso, será algo... Non, pero é legal. A gente non pode dar nada máis, non pode dar nada existir. A xente pode ter expreso máis, non pasa nada. Estou dicindo que son unhas casas que teñen licencia, que está en discusión, mandada. Tamén o dices ti, eu aí tampouco vou entrar. Non vou entrar. Eu non sou un técnico para decidir esas cousas. Quen ten que decidir iso é un técnico, en todo caso un xuez. Hai unhas casas que teñen unhas licencias e en base a esa licencia están obrando. Mal dadas, ilegales, son opinións todas respetables que eu non me meto porque son político, non son técnico, nin son aparejador, nin son secretario do Concello de Grove e non son juez. Se aí realmente hai unha sentencia que diga que esos son ilegales, xa se verá, lógicamente tendrán que acometer unha demolición. A ampliación estrutural é un tema político ou é un tema técnico? Aquí políticamente non hai ningunha decisión tomada, ningunha. A única decisión tomada que hai é eliminar o peón que había aquí porque todos os propietarios de aquí o pediron. Iso é a decisión que hai. Aparte, aí hai unha aplicación que non había, nin unha outra. Hasta no 2014, o planteamento que había, a decisión que había feito no 2014, pasaba de non existía iso. Porque non existían as casas tampouco. Si, sigue existindo. Estaban en proceso. Si, generou licencia, sin facelo. Vale, pois agora a decisión é que así, como recolle toda a casa que ten licencia que está metida dentro do ámbito do núcleo, hai que ter que estar recollida e, por tanto, aquí se está recollendo as casas que teñen licencias. E, por eso se está ampliando o núcleo, se está recollendo o núcleo nese sentido, para o cálculo de consolidación, de edificación, de número de parcelas, etc. Ahora, eu xa sei que ti estás disconforme con esta decisión porque consideras que ademais son casas ilegales, pero eu xa te digo, eu o repetí moitas veces, eu non son nadie para decidir se iso é legal ou non. Aparte, mira, vamos a ver, logo o señor ese que fixo ese plano non fixo legalmente, aí non están colocando no seu sitio, ese huevo. Estas edificacións en ese plano non están todas no seu sitio. Iso está a interés creado. Eso non está fora do plano. Vale? Eso, que pode haber errores cartográficos é discutible, porque nós estamos seguindo polo ámbito catastral, pero xa che digo, é un tema que xa o discutimos moitas veces, é aí, secretario, oficina técnica ou xuez, e que decida. Eu non teño máis que decidir. Non, pero mira, non pasa da catastral, para mismío, está como está dibuixado aí, non é que eso está mal dibuixado. Trasladarei a ver se que estaba dibuixado está mal dibuixado. Bueno, pero independentemente disso, non vou entrar aquí se unha casa está legal ou non legal. Eu non decido esas cousas. Non decido. É unha pregunta que se diría para mira, por exemplo, eu, a miña casa, sale exactamente como estaba no televisor. E acaba de dicir que 3 metros, que teñen que 3 metros de granja, non? É na calle Iglesia, é a casa dos santos. Así sabe todo o mundo. Los cementerios ya saben, ya de su aquí. Aquí? Sí, esa misma. Bien. Saben tantas veces que ya conozco. Vale, y... Quiero decir que en mi casa está exactamente igual. Sí. Por ejemplo, dices que ya están 3 metros Sí. para atrás, porque hubo que hacerla. Pero para atrás, a terraza, é unha terraza de non sei cantos metros terá, que non me acordo agora. Pero se son 3 metros, o outro tiña que ser para poder obrar nel. Porque se todas as terras que dan ao adro da iglesia están para obrar, a miña terraza tamén dá ao adro da iglesia. Se só teño que deixar 3 metros, por que teño que deixar 8 ou 10? Pero aquí en principio
Hai principio a terraza, a casa é a que está marcada, non é a terraza, é a outra. Esta. Si, a terraza é a verde, non? Esta. Eso, en verde. Vale. A casa é a que ten as esquinas, que está asignada, non? Eso que marca. E a terraza é a de detrás. Porque se a lei di que teño que retranquearme 3 metros, se de detrás teño 8, ainda teño 5 para min. Aquí? Para poder para atrás, claro. Si tes edificabilidade e non Pero non me dá edificabilidade, que me apuñedes toda en verde. Como estaba. Pero é que esta verde é ordenanza 2. Pero é que eu se quero obrar na terraza non me deixa. E sin embargo o tanatorio pejou en min, fixo o que quixo, pejouse en min, e non está en verde, está pago. A ver, isto teño que mirar, pero este, ordenanza 2. Ordenanza 2, ti aquí poderías construir baixo máis 3. Xa ten baixo máis 2. Máis 2, pois non sei se coa ordenanza 2 agora se podía botar un piso máis. Aí sí. Creo. E diría que ir a Casa Grande, a Pontevedra ou a Santiago. No. A votarlle. Por qué? Porque non vale a pena dicirche, bueno, xa falaremos que terei que ir falar contigo, bueno, pero eu refierme, o muro da iglesia chega hasta ali, casi a terra do cura, que a terra do cura é a blanca. Sí. Bueno, eso sí que teño ben mamado, mira, ler e escribir non sei moito, pero como eso vino tantas veces, entonces todas esas que tamén dá a miña. Estas? Sí, todas esas terras tamén dá a miña terra, a miña terra tamén toca aí, que é da terraza, teño un caso de terra. Como ninguna está en verde, solo a miña. E despois vin aí o mapa inteiro, o Seneiro, o paso do Seneiro de Jorge Lamela non está en verde, ese non é en verde como o meu, non é patrimonio da humanidade. A tua non é patrimonio, a tua está a ordenanza 2, é unha ordenanza de licencia directa. E o do Seneiro non está, porque está en verde, hai que salucar. Pero o Pazo do Sineiro está catalogado. Aí está catalogado. Sí. Claro, pero cando nunha corte fixes unha casa rural, aí non hubo nada, nin problemas, non estaba así de alcalde. É o que se fixo. Pero además, se queremos botar unha área, mi madriña, temos que poñer... Eu por partes. En principio consultamos ordenanza 2. É unha ordenanza de licencia directa que en principio tería para baixo máis 3, pero así vamos a consultar. Ahora, perdona un momento, eu por exemplo sei que se quero, se me cae o fallado, como dixía esta rapaza de aquí, non? Me cae o fallado, teño que ir a patrimonio para poder botar o fallado. Estás afectada por a iglesia. Claro, afectada por a iglesia. Pero tens que ter un informe de patrimonio. Solo a miña casa. No. Porque non vexo outras que estean por aí. Sí, mira, todo este ámbito azul está afectado por patrimonio. Toda esta xente ten que pedir un informe de patrimonio porque está afectado por a lista azul de un lado máis de outro. Sí, todo isto. Un lado máis do outro. Por aquí. Da carretera do dereita máis da esquerda. E estes de aquí están afectados polo tema do cementerio, por tanto, todo que quera actuar aquí ten que ir a patrimonio a pedir un informe porque está afectado por a iglesia que está en ben patrimonial e polo Pazo do Sineiro que tamén está catalogado patrimonialmente. E aí se marca un área de afectación de patrimonio. Hai 2 anos dunha corte fixo un paso. Sí, que agora hai que mirar e a ver como afecta, sobre todo hai informes, hai que pedir sempre se estás afectado. Non quer dicir que non podas construir, pero tens que pedir un informe e patrimonio che ten que autorizar. Tens que esperar 3 anos, se patrimonio che quere dar, e cando ti queiras facer xa a casa a ter non xa, porque se te desdellou o tellado non te deixan facer, tens que esperar 3 anos para que te dea. Ben. Sí. En onde está? Ah, sí, no, esa vai a ser tal cual está. Tal cual está. Ordenanza 1.1, sí. Eso foi coa cousa. Tal cual está. Medida de pata total. Total, vale. Pero eso vai a quedar como está. Pero hai que poner la línea, Pero sobre todo na redacción das ordenanzas. Pero na línea do... Sí, esa esquina de aí. Sí. Ordenanza 1. Vale. ¿No? Sí.
Xa sei, xa me falaron. Por favor. Eso é un vía privado, o sea, aí hai dúas zonas. A ver, iso é unha primeira discusión, porque uns din que é privado e outros dicen que non é privado. Este? Sí. Bien. Entón... Aí hai, bueno, a zona de saciamento, sí. Eso é unha huerta, está cerrada. E o outro todo, que son vías privadas. Nós estamos pagando o IBI dese terreno. Deste terreno. Entón, aparte de que nas normas subsidiarias do 96 ou 97 figuran hasta a entrada ou hasta onde está o portal, que é a mitad de camiño, imagino. Por aquí? Sí, máis ou menos, por aí está a construcción da casa, aí xusto. E ahora sí, sigue hasta o final, e ao final hai un garaxe, e iso sigue hasta o garaxe. Por qué? No 2014 meteron así tal cual. Iso no 2014 meteron así, con todo o que había aí metido, e ahora se modifica todo, pero eso sigue se deixando así. Entonces, que dis que o vial só é este? No, realmente hasta a carretera do Conlojato, aí é privado, porque nós, cuando asfaltamos... É que se é privado, a ver, se é privado, aquí non se pode construir dentro. No, vamos a ver, deixou o camiño para as construccións, e xa hai casas ali, o sea, hai casas de... Por aquí hai casas. Sí, por eso. Por aquí. Sí. Por eso te digo que si estas casas dan contra este vial, vale, pero si isto é un vial privado, estas casas non se poden construir porque non dan contra o vial privado ou vial público. Pero ese día, no seu momento, os tres personas que tiñan que ser un terreno e dividieron tres partes, os tres deixaron ese camiño de acceso a entrar as casas. Cando se asfaltou eso, hubo que pagarlo privado. Claro. Porque dixeron que era privado. Hubo que meter a canalización da auga desde a entrada hasta o final. Porque era Hubo que privado. facer os saneamientos, de feito do suelo e formigón. E claro, nós estamos pagando e todos os anos. Pois eso hai que preguntarlo, porque unha de dúas, tanto este como estes, que a mellor este é un pouco exagerado. Ese non sei. Que de feito, ese que Pero meto para dentro, si este realmente é privado, significaría que isto cerra aquí, todo sería rosa, pero aquí todos estes terrenos xa non poderían construir. no, é que, vamos a ver, o ramal ese que mete para dentro, este outro terreno independiente, que ten entrada por adiante, non ten nada que ver con outro lado. Este Sí. Este se sirve por aquí. Exacto. Ese entra por ahí, por el centro. Pero nós entramos por ese camino. Aquí. Exacto. No, vai ao fondo. Vai para o fondo. Exacto. Entendes? E non sei por que eso está así. Vale. O sea, ainda teño... Pois habrá que revisar eso e mirar, vale. É unha cuestión de mirar. Claro, porque nós entramos por aí por ese camino. Este é o blanco 6. Hasta luego, gracias. Vale, consulto eso. Aquí es mellor. Respecto al diseño anunciado o plano de referencia de Guadalajara, Pero,